Bos días a todos amigos desde o meu recuncho de Trevinca. Nun grupo cultural multidisciplinar como é o noso, nós, a xente do redor, a cada pouco se producen novas incorporacións de persoeiros relevantes da cultura. Este é o caso de Óscar Guzmán, que no número 20 da nosa revista comeza a súa andaina literaria neste grupo, enriquecendo o mesmo coa súa aportación en forma de artigo, reflexión ou relato que con indudable riqueza lingüística regálanos e que eu hoxe lerei os primeiros parágrafos para que vos coa revista nas mans disfrutedes da lectura ata o final. Titúlase Ninguén quere saber. Ninguén quere saber. Xamais ninguén lle preguntou como se chamaba, de que purgatorio fuxira e aínda moito menos canto tempo se ía quedar connosco. Non, ninguén dos que nalgún intre mirou para el con desprezo lle preguntou nada, porque entón o seguinte sería escoitar a resposta. Escoitar a un perdedor é algo perigroso, un risco innecesario de ter que coñecer cousas que non nos atinxen, incluso descubrir historias que nos poden remover por dentro e facernos sentir culpables do seu destino. Tampouco eu, sentada dende cativa nunha cadeira de rodas por mor dun accidente, fun capaz daquela de abrir a porta do balcón e preguntarlle se precisaba dunha amiga, que se podíamos lambernos as feridas para, se non andar, aliviar a nosa soidade. Lembro que chegou a finais dun outono morriñento, un día deses en que a poalla vella, poeta fracasada, escribía os versos máis tristes sobre os cristais da ventá do meu cuarto. Escolleu como casa un portal abandonado, como teito o toldo da desafiuzada frotería da Felisa, moi preto dunha esquina pouco frecuentada e dunha farmacia onde poder mercar xiringas de plástico coas que alimentar as gañas de vivir. Queridos amigos, continuade ca lectura deste precioso artigo e enriquecedor de Óscar Guzmán. Grazas, Óscar.